E aquí é o cubo da cova. Non sei se se vai ver. De cando está a cova? Pois non o sei. En principio temos aí a inscripción de 1817. O único que temos pista é da reforma que se lle fixo da elaboración do tino no ano 62, o lousado, pero anteriormente non temos constancia de nada. Como era o que me contabas da vela, de entrar cunha vela? Con un fachizo ou con... Cando fermentaban o viño antes, fermentaban tamén aquí. Entón, co anhídrido carbónico, como se queda, pesa máis que o oxígeno, fai unha capa que tú vas baixando e sin darte conta te metes aí, te metes nunha nube tóxica. Viñan baixando con nunha forquita, un mañizo de palla, vides, prendéndolle lume, íbanse acercando e ese aire quente facía unha corriente de aire que facía que entrara o aire por aí e só ir a arrastrar o carbónico para non aforragarse. E tamén o ter o lume, unha vez que o lume se che apaga, é que non hai oxígeno. Entonces, si persiste, pois te piras e aí o viño non se vai a picar, porque non hai oxígeno. E agora? E agora, pois agora xa ves, están aí as botellas a pasar o tempo. Porque arriba eu estuve facendo as medicións e están en torno a 17, 18 grados. E aquí está a 13 grados. Un día de 34, 36 grados fora, aquí teño medido a 13 grados. E cando acabe de fermentar o de arriba, xa mira para aquí. Hai covas en casi todos os pobos dos arredores. É algo interesante e que realmente non acabamos de interconectar. Pero vamos, covas, donde hai viño hai covas, en Valdeorras.